Somos Óscar Antía Tango, Eduo Búho, Antía Barcia, Sergio Cobos, Xacobe Lamas e quen vos fala, Óscar Cobos. Con respecto a este tema, Quintana, eu, no seu momento, pensei a hora de bailala nunha lenda destas cousas que pasan en Compostela, pola cal a sombra do peregrino que se ve na fachada da catedral pola Quintana namorouse de Berenguela, a torre, e todas as noites, a partir das 12 da noite, cando non quedaba ninguén pola rúa, el invitaba a bailar e danzaban toda a noite hasta que vía a luz do día. Aí ela convertíase en pedra, en torre outra vez, e el volvía outra vez a ser esa sombra, e así todas as noites. Como complemento queda a lembranza de que o vals chamase Quintana, que foi un vals que fixen con Xacobe hai xa moito tempo, e bueno, desta maneira tamén traemos aquí eso que non se ve físicamente, pero en certa maneira, bueno, o nome do vals aquí queda. E así percorremos un pouco todo.